Moi boas, son Iván García, colexiado número 3831 e son un dos membros do Grupo de Traballo de Animación Sociocultural e Xestión Cultural do CESGA. A través do labor que facemos neste grupo, queremos adentrarnos no estado actual e nas posibilidades de futuro deste ámbito propio da educación social, que desde o exercicio profesional entendémolo con intención socioeducativa, contido cultural e dimensión social. Atopámonos nun punto de inflexión, e por iso é necesario fortalecer o noso discurso para darlle saída a interrogantes varios. Debemos compartir plantexamentos e experiencias, e tamén facer un profundo exercicio de autocrítica sobre a nosa actividade, o desempeño profesional e a formación das educadoras e educadores sociais como profesionais de acción e xestión cultural. Polos retos que quedan por diante, convidámoste a que formes parte deste grupo. Buscamos educadoras e educadores sociais que traballen neste eido, tanto na administración pública como na empresa privada ou no asociacionismo, e, por suposto, tamén estudantes. Así que, súmate e bote unha man para reivindicar o protagonismo profesional da educación social no ámbito da sociocultura. Adiante, sen tempo que perder.